Somos o Comité de Empresa de Reganosa, eu son Emilio López, o presidente. Eu son Manuel Ramos, secretario do Comité de Empresa. Eu son Daniel Casal, delegado do comité. Queremos facer este comunicado en representación dos traballadores da nosa empresa, que son máis de 130 sin contar cos centos de postos de traballo indirectos que xera esta terminal. Queremos explicar que estamos agora mesmo nun proceso administrativo de estudio de impacto ambiental, no que certos colectivos que históricamente sempre estuveron en contra desta planta queren aproveitalo para provocar o peche das nosas instalacións. Queremos dicir que somos unha instalación eficiente, non somos unha instalación contaminante, non somos unha instalación perigosa e pedimos un respeto para o noso traballo e a nosa profesionalidade. Ademais, sentímonos dentro dun proceso de acoso nunha estrategia empresarial, a cal se veu reflexada na presentación dunhas alegacións ao estudio de impacto ambiental por unha parte interesada. Somos unha empresa galega que achega o emprego a esta comarca tan golpeada últimamente pola crise. Somos clave para a transición enerxética, somos necesarios e por iso queremos ter voz. Por todo isto, queremos que se teñan en conta os traballadores, as persoas, as familias, por diante de políticas e intereses empresariais. Queremos defender xuntos o emprego en Ferrolterra, queremos defender xuntos o futuro desta comarca. Moitas gracias. Moitas gracias.